1:33. Les vamos a proponer en los próximos minutos un viaje. Déjense llevar. Esta tarde se presenta en el Centro Sociocultural de Meixón Frío, en Casa Agraria, o Titanic galego, Santa Isabel. Hasta finales de mes se va a poder ver en Casa Agraria la réplica más realista del Santa Isabel, el vapor que naufragó en el año 1921 en la isla de Sálvora, un naufragio que se llevó por delante 213 vidas. Esta tarde, en esa inauguración, se va a recordar, se va a hacer un humilde homenaje a los fallecidos. La mayoría eran campesinos. El autor de esa maqueta, que va a estar expuesta durante todo este mes en el Centro Sociocultural, es José Antonio Barreiro, arousano y compostelano de adopción. José Antonio, ¿qué tal? Boas tardes e benvido aos nosos estudios, a súa casa. Boas tardes, aquí disposto a falar. Disposto a falar, bueno, iso está ben, A ver. Contenos un pouquiño a historia. O Santa Isabel foi no 21, ese naufraxio, Sí. foi o maior naufraxio que tivemos na costa galega. Sí. En medio dun temporal, partíase 269 persoas a bordo, a maioría agricultores de varios puntos do Cantábrico, de Castela, e en rumbo a Cádiz. De Lugo, de de Lugo, Ourense, había xente de da Galicia Coruña, tamén. 5 da Puebla do Caramiñal, Mm. o sea que hai moitos gallegos tamén no tema. Houbo 56 supervivientes, non faleceron todos. Non, E por que vostede, que vinculación ten vostede con este tema, con pois este caso? con ese tema teño que, sendo un chaval de 15 anos, tuve a suerte de que meus pais me meteron nas mejilloneras. Era o jefe con 15 anos. Entonces había que ir a buscar a mejilla e íbase moito a Sálvora. Meu pai tiña man co dueño da isla, que ali non deixaban entrar. Mm. Entonces íbamos a coller mejilla. Entonces tratei sempre de saber que había pasado, porque se falaba algo, moi pouco, por Villa García, casi nadie, ainda creo que hoxe non saben que é o Santa Isabel, que iso é unha vergoña. Entonces falaba ca xente dali, en canto lle nombraba Santa Isabel, mudas. Cando eu empecé a andar por aí, aínda estaba habitada a isla. Entroume sempre a gana de facer un barco, pero non había ningunha información para poder facer a maqueta. Entonces, pasado bastante tempo, hai 24 ou 25 anos, 25 anos doume un llullo ao corazón, me jubilaron, pero quedei moi tocado. Entonces, unha enfermeira de San Lázaro, Amparo Couselo, regaloume un libro donde viña, era o primer libro que salía do Santa Isabel. Sálvora, memoria dun naufraxio, a traxedia do Santa Isabel. De Santa Isabel. Regaloume ese libro. E ven ali uns dibuixos para poder facer. E fixen o primeiro, pois hai 25 anos, fixen o primer Santa Isabel. Saleu máis ou menos, porque a información que había era moi pouquiña. Cando fixeron o centenario do afundimento, pediron unha maqueta para poñelo no evento ese. Entonces o director dos museos navales quixo saber quen había feito, fui xunto del, e díxome que era a mellor maqueta que existía, aquela. Está moi bien. Entonces dixelle, non está mellor por culpa de usted, porque usted, eu púxeme en contacto ca súa oficina en Madrid, me recibeu, me falou unha señorita moi amable, pero non me mandou nada. A partir de aí, ese home volcouse conmigo, deixoume copiar o semicasco, que é polo que fixen esta última maqueta. Porque aquela maqueta non é a que hoxe se vai a expor en Casa Agraria. Esta está para que veña algún que a queira facer mellor. A ver como fai. A que dende hoxe se vai a expor aquí en Meixón Frío. Se a outra estaba ben, esta ten que estar mellor. Está estupendamente ben, entón. Eu penso que sí. Dun 1,80 m de eslora, case nada. No, é exactamente igual como é o semicasco por onde se fixo o barco. Eu aí, con esta última, puxen o semicasco encima dunha mesa, pasei o lápiz ao redor, e saquei a xeuleta. Logo depois, con un alambrillo, iba tomando as formas e anotando a tantos centímetros. Pero polo que vin levata motores eléctricos. Leva motores eléctricos, control remoto, navega.
ten de todo. É unha réplica, como dicimos, do Santa Isabel. Juan Granja, presidente da Asociación de Veciños Casa Agraria de Meixón Frío. Boas tardes. Hola, boas tardes. Ti xa viches esa maqueta? A verdade é que impresiona unha maqueta que pesa cos seus 30 kilos, 1,80 m de largo. Pois a verdade é que hai moitas oriñas de traballo que dedicou aquí este señor a facela. Non podemos perder, polo tanto, o acto desta tarde a partir das 7 da tarde que vai suceder aí en Casa Agraria. Por nada, esta tarde, a partir das 7 da tarde, todo o que queira coñecer de preto a historia do Santa Isabel, contada aquí polo señor Barreiro, máis polo profesor e xornalista Xosé Manuel Fernández Xosé María. Xosé Xosé María, María Fernández Paz. Fernando Espazos, pois, bueno, ali vamos a ver un pouquinho máis da historia deste barco vapor que alá polo 1921 se esnafrou contra as rochas. Fernando C. Pazos, que é un dos grandes expertos do vapor do Santa Isabel, non? É o que máis sabe de toda España, fijo. Bueno, en calqueira caso, aqueles que hoxe non se poden achegar ata Casa Agraria, esta réplica, esta maqueta vai estar exposta durante todo o mes. Si, vamos a ter ali exposta para toda a xente que non poida vir hoxe, pois vamos a ter exposta hasta final de mes, para que a poidan ali ver. A verdade que vale a pena vir a visitala. José Antonio, que quere vostede co acto desta tarde tamén facerlle unha pequena homenaxe aos campesinos, non só os mariñeiros, verdade? A idea de facela aquí, na Casa Agraria, porque é unha pregunta moi recurrente que me fan a menudo. Digo, hombre, unha maqueta como esa nunha Casa Agraria. E digo, bueno, pero é que ten un puntiño así de... En Santiago. En Santiago. Que non hai Entonces, máis. eu Que lle pasa? explico o porqué. Resulta de que como a maior parte dos que morreron eran xornaleiros, que cavaban na finca aí por 4 duros por un cachiño de pan, e nadie lle había feito nada de un homenaje pequeno aos labradores. Entonces, a Casa Agraria esta, a parte de ser a Casa Agraria, é na parroquia de San Miguel dos Agros. Sí, señor. Agro en gallego, todos sabemos, ou deberíamos saber, o que é. Entonces, foi a idea, e aquí o señor Juan, en canto lles puxen a idea de todo, vamos, a animarme, sí, así como en outros sitios de Santiago, non me deixaron nin entrar, poñamos por caso o Museo do Pobo Galego, en donde se me di que non é interesante para estar en ese museo. E na Cidade de Cultura, pois que eso por ali non cuadra. O sea, menos mal que encontrei este home que abreu os brazos e dixo, vente Barreiro, que aquí temos sitio para todos. Eso foi o motivo de facelo na Casa Agraria. Depois de aquí, posiblemente marche para a Ribeira. Bueno, primeiro vai a ir a Sanxenxo. Está xa os de Sanxenxo aplaudindo cas orellas para que lle leve para lá. Vai estar lá sobre 15 días e logo despois, como van a facer en Ribeira un homenaje dos 105 anos, entón van a levar a maqueta para ali e posiblemente quede xa ali no museo. Unha cousiña máis, que tivo vostede uns vos axudantes, non? Os 3 netos, o pequeniño con 6 anos, ca escoba e a dar a ferramenta, coño María aquelo e tal, estupendos. E o maior e o mediano, vamos, esos son 2 elementos, pero de cuidado. O maior maneja a impresora 3D, que fai un dibuixo do que queiras, e el che fai clavado. As pezas que hai por ali, todo que non é madeira, as fixo el en 3D, na impresora. E sí, que teño clavou 1400 puntas de 5 milímetros de largo por 1 milímetro, 1,2 de grueso, que para collerlo cos dedos e non dar co martillo, teño un vídeo aí onde el sale clavando puntas, e fartouse de clavar puntas moitos días. Bueno, pois hoxe 7 da tarde, se non se poden achegar hoxe, non se preocupen, porque vai estar exposta durante todo este mes esa ambiciosa maqueta, 1,80 m de eslora, 24 centímetros de manga, 30 kilos de peso e un casco de poliéster que leva, como dicía Barreiro, 1.400 clavos para imitar os remaches do buque orixinal. Cada detalle cuidadísimo. Exactamente, porque todos os que fan o Santa Isabel fan o barco liso, ou lle meten uns cintóns, e iso non existía. Os barcos non eran lisos, aínda non existía a soldadura eléctrica. Eso foi invento dos alemáns depois na guerra. E en aquel momento todos os barcos eran remachados.
para min, que non se sintan ofendidos que hayan feito maquetas do Santa Isabel, pero creo que é de primaria, porque as fotografías ben que ten remaches, polo menos clavallo unhas puntiñas por ali. Pois era certo que lle gusta falar a José Antonio. Vai ter que vir en outra ocasión, novamente, por aquí. Bueno, cando que irades, que sabedes. José Antonio Barreiro, graciñas, un placer. Igualmente. Moi Juan amables. Granja, aquí estamos para o que precisedes. Gracias a vos por Xa estar sabes. sempre apoiando as cousiñas que imos facendo polo barrio. Claro que sí, aquí estamos. Ata finales de mes, o Titanic galego cun 1,80 m de eslora na sede da Asociación Casa Agraria en Meixonfrío, hoxe inauguración ás 7 da tarde. 1:43.